dicirles, en relación a este tema da ofimática, que é moi importante, que non menosprecen o Word nunca. Porque o Word é, para min, como a o sexo. Porque o Word é como algo que todo o mundo coñece, todo o mundo sabe máis ou menos manexar, o que veñen sendo o ABC do Word, como de follar, pero o Word ten moitas ferramentas e moitos secretos que che facilitan a vida e que che fan chegar a sitios onde crías que non podías chegar. Igual que co sexo.